Veciños de Sisán e Barrantes están molestos ante os recibos da auga que lles están chegando estes días. Uns recibos que, segundo afirma a voceira do PP en Ribadumia, son abusivos e desproporcionados. Numerosos veciños acudiron a nós para asustados e alarmados por eses recibos de agua que en algúns casos estamos falando que se triplican. Noutros casos, incluso se sextuplican, hai recibos que incluso chegan a 3.000 euros de consumo de auga. Para a Peña esta situación dase porque o Concello non leu os contadores o ano pasado e agora os recibos recollen o consumo de 2 anos. Unha situación que se agrava por un canon que se pon no municipio para penalizar a aqueles que consumen moita auga. Fai 2 anos non se fixo a lectura dos contadores, se lle pasaron os recibos a cero, e agora este ano están pagando o consumo de 2 anos. E iso non é o problema, o consumo de 2 anos, é que ademais do consumo de auga, os veciños están pagando un canon de auga e un coeficiente de vertedura, que é unha cota variable en función do consumo. Entonces, canto máis consumo, moito máis pagan por. Segundo a Popular, a solución do Concello ante estas queixas pasa por fraccionar en 2 os pagos das facturas. Unha situación que non convence aos conservadores de Ribadumia, polo que presentaron unha queixa formal no Concello. É que se anulen esos recibos, que se lle devolvan aos veciños o diñeiro que se lle cobrou a máis. Os populares afirman que se deberían anular os recibos e crear unha mesa de asesoramento aos afectados para levar a cabo a regularización do problema.